Unha celebración, o número 26, que chega nun momento no que o noso Godello está a demostrar que o seu éxito perdura. Os viños da nosa comarca, pouco máis podo dicir. Estou profundamente orgullosa do gran prestixio e do excelente nivel que demostran os viños da nosa comarca en todos os concursos nacionais e internacionais. A segunda denominación de orixe máis antiga de Galicia e que conta con un potencial moi especial. Este evento non só é unha mostra da riqueza destes viños, senón tamén un reflexo da alma e da historia desta terra. Moitos éxitos que vendimia, colleitados os produtores e as produtoras desta terra. Grazas por confiar en min para ser hoxe a voz que inaugura esta festa. Non hai maior privilexio que falar dende o cariño, dende o respeto e dende o orgullo profundo que sinto por esta terra e por Galicia, coa que sempre me sentín identificada e unida en cada competición e en cada logro. Como piragüista, percorrín moitos ríos e encoros, e algúns deles deixaron unha pegada en min. Aquí en Valdeorras, sendo aínda unha nena, participei nunha competición provincial.